Bueno, moi bons días a todas e a todos. Antes de dar comezo á sesión extraordinaria do Pleno da Corporación, si quixera, disculpar a ausencia do vicealcalde de Jesús Villanueva, que lle falleceu a nai estes días, e, polo tanto, que non iba a poder asistir, non? Mostrar, en este caso, tamén, como alcalde, que quede constancia aquí as condolencias da Corporación Municipal, tamén para a familia, para Xulio e para a súa familia. Pasamos aos asuntos, neste caso o único asunto que figura na orden do día, que é a proposta do Concelleiro Delegado de Facenda de aprobación do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos 1-2023, expediente 101-2023. Do lectura a proposta e o ditamen da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas que se celebrou pasado 17 de abril, que ten o seguinte dictamen. A proposta, como digo, a proposta consistía nos seguintes puntos. 1. Levantar de conformidade co establecido no artigo 217 do texto refundido o reparo con efectos suspensivos formulado polo interventor municipal. 2. Aprobar o expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos 1-2023 formado por 1. Anexo 1, relación contable de facturas de data 21 de febreiro de 2023 por importe de 94.667,15 euros de facturas por gastos devengados no exercicio 2022 cusas facturas foron presentadas en 2022 formado por relación de aprobación por importe de 94.667,15 formada por 6 páxinas que comeza por la factura de Iberdrola e aí toda a relación de facturas. 2. Anexo 2. Requerimento de ingresos formulado pola Mancomunidade de Concellos de Morrazo de conformidade cos acordos adoptados pola Xunta de Goberno da Mancomunidade ao amparo do Real Decreto 8/2013 ao Concello de Bueu e polo importe de 80.937,98 que corresponden aos meses de outubro, novembro, decembro e de 2022. Esperamos que... Disculpamos. Decía anexo 2, requerimento de ingreso formulado pola Mancomunidade de Concellos de Morrazo de conformidade cos acordos adoptados pola Xunta de Goberno da Mancomunidade ao amparo do Real Decreto 8/2013 ao Concello de Bueu polo importe de 80.937,98 que corresponden aos meses de outubro, novembro e decembro de 2022 en concepto de tratamento de RSU, segundo facturas iradas pola Sociedade Galega de Medio Ambiente. 3. Anexo 3. En relación de facturas de data 23 de marzo de 2023 por importe de 188.285,71 de facturas de gastos devengados no exercicio 2022 cusas facturas foron presentadas en 2023. Relación de aprobación por importe de 188.285,71 formada por 15 páxinas que comeza por la factura de colaboradores e aí toda a relación. Aprobar los gastos e recoñecer as obrigas por importe total de 363.290,94 por cargos de aplicación do docente prorrogado de 2023 do Concello de Bueu. Asunto que se requiere de cada ano, se vai de acordo por ir reducido o volumen total desa débeda que está pendiente de recoñecemento. A verdade é que un importe similar, que é superior de anos anteriores, ten varias programas que non todavía capaces, en el caso de que recibimos ese caso, que cada ano non son capaces de organizar o propio ese servicio, que é un problema estructural que temos hai moitos anos, que por diferentes razóns tamén se viu incrementado ao longo de anos anteriores, con tanto este ano, este ano tamén, que deriva fundamentalmente de incremento do coste enerxético, un incremento importante. Si ben é certo tamén que este ano se reduce de forma importante o reconhecimento extrajudicial, algunas temos que pagar
hai poucos anos tiñamos unha débeda que prácticamente era a que decíamos falaba equivalente ao propio exercicio presupuestario. Nestes momentos só quedaron os 3 mensualidades e, por tanto, espero tamén con este ano, que está aproximado, a situación con Sogama e con a comunidade de defensa totalmente regularizada. Hai unha parte deste gasto que ten que ver con as cousas xa propias que se presentaron no ano 2022, hai unha parte do gasto que forma parte da última relación, son facturas que corresponden aos exercicios de 2022 e que foron presentadas por registro no ano 2023. É unha situación tamén que se acabou tamén este ano como motivo de todavía non ser capaces de proceder a la regularización das prazas que se crearon a través da RT. Estamos, espero que en poucas semanas, deses programas tamén jurídicos e reflexións ao Concello, donde se veñan advertido, igual que este ano tamén para o Concello, solamente, pero sí las dificultades a la hora tamén de encaixar a contratación de persoal temporal, a que se esa través de programas que veñan supervisados por outras administraciones. Por tanto, esa é a situación que neste momento, como digo, estamos a punto de avanzar para poder desbloquear, pero que o mes de mayo xa determinante ese proceso de estabilización, por lo menos nunca nas súas partes, que o persoal de empresa se poida pensar que a partir do mes de xuño o Concello poida ter persoal suficiente, cada menos en eses servicios básicos de empresa, que son que nestes momentos nos veñen xa fai moito tempo xerando moito programa de funcionamento, de estar a subir de unha forma adecuada, a pesar de que o Concello leva un esforzo importante, dotando de máis recursos que as persoas e que hai gastos que se poden organizar, como no caso do que acabo de comentar, a deles se asegura nesta declaración de datos. Un pouco a explicación en relación con este asunto, con este expediente de reconocimiento de nuestra social. Es simplemente para analizar una de la situación financiera del Concello, pues está permitiendo que cada ano poida regularizar a situación de ese gasto, por lo tanto, ya hemos controlado cero económicamente, confiar que para los próximos años seamos capaces de controlar todavía mejor a proceso. Bo día a todos e a todas. Además, recollemos as condolencias, para este caso para a Xunta de Vilanova, que tamén transmitido aproveitando que final nos asiste o pleno. En relación con este expediente de reconocimiento de estación inicial de créditos, é dicir, temos que destacar unha vez un pouco unha cuestión que se manifeste en alguna ocasión, é dicir, que moitas veces o Goberno querer exceder, así o teño manifestado tamén, porque, a mí sorprendeme que un expediente desta magnitud, pues que ao final que se tramite en un día, é dicir, o día 12 de abril, cando o alcalde inicia a presidencia ao Departamento de Intervención, o informe, ese informe é o informe de reparo, e se remite o propio 12 de abril ao concelleiro de Facenda para que faga un informe de discrepancias e xa a proposta do propio concelleiro para vir ao pleno. Creo que este tipo de... está moi ben facelo así e se demostra que cando un quere facer as cousas pois se fan, e sobre todo un día, que se tramite ese expediente e se convoca esa comisión informativa para celebrar este pleno hoxe aquí. Claro, as presas nunca son boas e, claro, se detecta erros, se detecta problemas nos informes, non coincide, pelo menos a mí, no expediente que teño, o informe que eu teño de intervención, non coincide o informe que se fala co que hai na proposta. Parece ser que houve un erro en canto ao número de informe, que iso se fai constar na propia comisión informativa e na proposta,
pero na vosa o certificado do acordo, pero que non sei se ao final, bueno, o importo final entendo que ten que ser o que dá a suma de todos estes tres anexos, pero o informe do interventor fala a cantidades, o sea, se dice que son 319.765,88, sin embargo, na proposta do concelleiro se fala de 363.890,84. Entonces, claro, entiendo que eso porque se asuma y nada así, entonces entiendo que é un error, pero bueno, creo que este tipo de cuestións hai que revisarlas ben, e sobre todo, xa digo, con estas empresas, non, de facer os informes, bueno, facer, non, de iniciar estes expedientes. E despois, en relación co que é tamén a proposta e as facturas que aquí se presentan, que nós podemos entender, non, que dice o alcalde, que hai determinadas situacións que, bueno, pues que ven, determinadas servicios e gastos que hai que facer moitas veces, bueno, pues con un carácter de urgencia, pero bueno, aquí, en informe de intervención tamén se di, é dicir, aquí hai gastos que son reiterados, hai uns fraccionamentos de contrato que creo que son perigosos, é dicir, aquí se está dicindo que estamos, bueno, o Iberdrola está facturando para o Concello, pero que non hai un contrato en vigor, que se deu unha prórroga no 2021 ata 2022, e agora estamos sin ningún tipo, non, de soporte xurídico, e, bueno, pues aí le siguen tramitando este tipo de cosas e de prórrogas, creo que si se establecen unhas prórrogas anuales, se sabe cando empezan e cando rematan, que non se pode estar en esta situación. O tema do servicio de limpeza que decía o alcalde, hai aquí 4 ou 5 empresas que se están dedicando ao mesmo, é dicir, e que ao final é iso, que son contratos menores, pero que, bueno, a suma de todo iso, pois que nos estamos infringindo a lei, se están vulnerando pois os principios, non, que como tamén se di aquí no propio informe de intervención, e que me parece, decir, que creo que son cuestións que o goberno conoce, bueno, levades anos xa suficientes e mandatos suficientes para conocer cal é a situación que ten o Concello e que hai determinadas cuestións e determinadas situacións que creo que a día de hoxe non se poden permitir. Creo que a veteranía, non, e os anos do goberno, tanto do alcalde como do equipo do goberno, creo que non exime, non, do cumprimento da lei. É dicir, se hai unha lei de contratos que hai que cumplir, hai unha serie de procedimentos, eu creo se debería, cando menos, intentar cumplir. O que non pode ser é que ano tras ano se traia estes informes de intervención que ya nos a seguir, que reiteradamente estamos advertindo, tal. E aquí parece que, bueno, si hai un interventor, con tal de ter os votos para levantar os reparos e sacar os temas adiante, aquí xa non hai necesidade nin de iniciar, pues, os contratos de licitación, nin de nada. E como o tema, por exemplo, do servicio de atención temperá, que hai unha subvención da Xunta de Galicia tamén, que se está a decir aquí que é un servicio necesario, por suposto que sí, que hai que facelo, pero que a factura que se está presentando agora se está excedendo coa suma das anteriores, e que creo que este tipo de cuestións, falando de subvencións, eu creo que deberíamos ser moitísimo máis rigurosos na tramitación destas cousas. Xa digo, entendo, porque eu sei, tamén estuve aí, sei esas cuestións de urgencia que son, e o alcalde naquele momento era tamén voceiro na oposición, e viña aos plenos e recriminaba e reprochaba pois cal era o bo comportamento, cales eran os procedimentos que había que cumplir, e parece que os apuntes ou os perdeu, ou, bueno, creo que a lei é igual para todos, e que o que se lle predica e o que se pide para uns, pois para os demais tamén o ten que aplicar. Entón, para mí non me vale decir que, bueno, pues se está intentando como o tema tamén da piscina, de que se puso un funcionamento a piscina, se fai e se inicia un pouco o expediente tal, e ao final aí quedou tamén aparcado, tampouco se sabe moi ben por qué, é dicir que é por falta de persoal e por, bueno, a falta de persoal está aquí demostrada, é dicir, creo que este expediente se fai un día, o mellor outros non levan un día, levan unha semana. Se queren, se traen a pleno. Por lo tanto, creo que estamos falando de cuestións bastante graves, menos para mí, cando un goberno
alcalde o que lle sobra creo que é experiencia, que dende logo esta experiencia e esta veteranía non se está reflexando no funcionamento, se se quere diario, anual, que ten que ser unha tramitación no goberno, sobre todo porque a día de hoxe, a estas alturas, ao mellor se tiñamos que ter o orzamento aprobado do 2023 e seguimos co orzamento prorrogado do 2022, que dificulta ainda máis este tipo de procedimentos. Por lo tanto, creo que ahora se remata este mandato, es decir, estamos a un pleno antes das eleccións municipais e entendo que pouco importará xa, pero creo que era un momento tamén de deixar constancia de que este tipo tamén de comportamentos e de actitudes, creo que tampouco se asusta o que lle corresponde a un claro, sobre todo cando se presume de que a xestión é extraordinaria e que a xestión é a mellor do mundo e que despois, cando se pon a ler os documentos, pois a realidade é outra. Por lo tanto, nós imos votar en contra desta experiencia. Gracias. Pasamos a la votación de la propuesta de aprobación del requerimiento interjudicial como línea anteriormente. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? ¿Qué?